Que? Donde estás? A ver, home, que? A ver, tardas moito ou que? Pois estou ao ladiño. Veña, pois estás aquí ao ladiño, pois veña, espabila, que non temos todo o día, Veña, fai o favor de apurar, que temos que empezar o programa. Por favor. Ai, pero que faz ti aquí? Pois che dixo que estou ao ladiño, que estou ao ladiño. Que entendes ti por ladiño? Sí, que estou en Pazos de Borbén ou que entendes? Veña, pois espabila, que temos que Só me empezar. faltaba darche un bico para que souperas que estaba aquí. Bueno, veña, va, tes todo. Pois non me... Teño todo o que, sí, todo enteiro. Veña, pero tú sabes o que che pedín? Sí, a ver si... Veña, va, pois veña, que empezamos o programa. Estás listo? Sí. Veña, va, gravamos. Que fará interferencias, chaval, de... No, podo deixar aí. Veña, pois... Sí, empezamos. Veña, va, empezamos. Va. Hola, moi boas. Como estamos? Benvidos unha semana máis ao vosso programa preferido, A Cociñar con Xosé Ramón, que son eu. Que tal, como estás, Moncho? Como estás? Estou encantado. Moi ben. Alégrome moito de que me acompañes esta semana. Pois nada, pois hoxe imos facer unha receita, a verdade, moi entretenida, moi divertida. A verdade que sí. E, sobre todo, para todo o mundo da casa. E é unha receita que no argot da cociña, pois é un trampantojo, realmente. Un que? Un trampantojo. Non me parece correcta esa denominación porque Pois leva unha jota no medio e estamos facendo un programa en galego. Unha jota nunca pode ir. Bueno, Moncho, xa, vale, pero sí, pero é trampantojo. Se non é moita molestia, non che importaría. Pero leva trampantojo porque é unha palabra que se inventou no castelán. Entón, pois é así. Bueno, pois é inventada do castelán, non che importará que sea trampantoxo. Como inventada, que máis che dá? Total, vai dicir o mínimo, é unha traducción e ao ser inventada, pois millor usar trampantoxo. Non, según a Real Academia Galega da Lingua. Pois moi ben, pois xa está. Pois entón, pois se está inventada así, pois moi ben, pois veña. Moi ben, querido compañeiro Xosé Ramón, que é un trampantoxo? Explícanos, por favor, a todos os televidentes. Un trampantoxo? Pois non sei. Como é unha palabra que acabas de inventar ti, pois non sei o que é. É un chiste que che acabo de facer. Con un tipo de Dios. Ten unhas salidas que... Bueno, é que a verdad que... Podías ir ao lugar, contar chistes. Veña, va, un trampantoxo. Un trampantoxo, imos facer un trampantoxo... Estás tomando miño? Non, gracias. Un trampantoxo, pois, é unha receta que consiste en enmascarar un ingrediente. Enmascaralo... Enmascaralo, como o raposo. Acórdate do raposo. Que raposo? Raposo en galego, en castelán sería El Zorro. A película de Imanol Banderas. Sí. Buenazo, que actorazo é moi... Sí. E hai a chavala que traballaba con el... A chavala gustoume moito, que non é español, é de outro país. Catherine Zeta-Jones. Zeta-Jones, sí, é verdad. Sí, acordo. Catherine Zeta-Jones, como a Leticia, como a reina de España. Sí, que tamén é Leticia con Z. Moi ben. Bueno, pois ben, pois imos explicarvos o que é un trampantoxo, non? O trampantoxo, pois é eso que ben che dicía, consiste en enmascarar. Non ten nada que ver co do raposo, sino que é enmascarar un ingrediente. Enmascaralo para que non se note. Pode ser como, por exemplo, un calimocho, non? Calimocho, por exemplo, para enmascarar a Coca-Cola, botalle viño. Para que non note la Coca-Cola, que Coca-Cola é unha... Bueno, é bastante mala, non? Entonces, botalle viño. É algo parecido, para enmascarar un ingrediente que, por exemplo, que... Mira, vou poñer un exemplo. Hai ingredientes que son necesarios, pois, cociñar, porque son moi bons para un equilibrio alimenticio, non? Sí. Pero que a moita xente non lle gustan eses alimentos polo sabor. Capichi? Con que? A ver, que si capichi, que si me entendes, que entendes en italiano. Pasa que si me salen os idiomas... Se entende o que? Que se entendes o que é o exemplo que che puxen. Capichi é, entendes, en italiano. Que manía de falar, fala galego tamén. Pero é unha frapa. Eu creo que entendes. A ver, vamos a ver, sigo explicando o que é. Entendiches como... Espera un momento. Non entendí nada do que te vais a contar. Mira, por exemplo, hai moitos nenos que non lle gustan as verduras, non? Por exemplo, non lle gustan as verduras, bueno, hai maiores tampouco, non? Pero hai nenos que non lle gustan as verduras, pois entonces fais un trampantojo para camuflar esas verduras como a berenxena, pois non sei, a cabaciña, todo, pois, camuflaselle con isto e eles pápano sin problema. Claro, entón... Sin problema, bueno, igual, cuidado, digo unha cousa, ti dis así moi fácil, os nenos papan sin problema, pero igual tens que comelo ti, xa te ves. Mira, vamos a explicar
explicar como vamos facer isto. Primeiro que é necesario é coller e poñemos un pouco de aceite para freír o que é a cabaciña que imos freír, imos a empanar así con un pouco de ovo, un pouco de fariña e imos facer... A ti parece que empanando a cabaciña xa o chaval non se vai dar de conta. Pero vamos a ver. A veces a xente parece que os nenos son parvos. Non é só así, sino que empanámola, facemos unha capa aquí nesta tarteira, facemos unha capa con eso que a cabaciña rebozada, despois unha capiña con tomate caseiro, poñémola por enriba e despois unha capa de queixo, e esa sería a primeira capa. Son varias capas, pero non solamente unha, sino imos poñer dúas capas deso, imos poñer outra vez outra capa de rodaxas rebozadas de cabaciña. Moita capa me parece, xa hecho todo dicindo, bueno, moita capa me parece, isto en vez dunha receita parece un festival da tuna. E isto realmente facemos así varias capas, unha vez que tal, isto xa casi está, isto xa imos empezar agora, e depois poñemos un pouco de queixo rallado e metémolo ao forno e está riquísimo. Isto seguramente que o come todo o mundo, isto vai encantar tanto a nenos como a maiores, porque tamén vos digo unha cousa, hai moita xente maior moi repugnante a hora de comer. É verdade, non nos dirás por min, espero que non, porque, por exemplo, o viño eu casi ninguén miro etiqueta, con que se tinto zampo. E un pouco por ti, porque eu creo que ti a hora de comer eres bastante picajoso. Entón... Que dixeche? Picajoso? Pero que manía che entrou hoxe de falar outros idiomas? Digas cosas que picajoso non existen. Que pasa que estou acostumado... Fala na tua lingua, nai. Bueno, que estou acostumado a andar por aí polo mundo adiante, dando clases e escápase moi inglés así, viña, yes, because, escápanse os idiomas así. Bicos para todos que nos está dando. Un fuerte abrazo. Isto xa casi está, e entón, pois nada, pois imos empezar a facer a receita, tú xéchenme iso que che pedín, non? Empezamos. Viña, imos empezar. O que imos empezar... Cortando a cabaciña en rodajas e depois ímola pasar polo ovo e depois pola fariña e ímola xa co aceite, que isto xa casi está, ímola pasar por aí. Veña, rapidiño que se nos queima o... Imos empezar, Raquel. Empezamos. O que imos empezar vai ser outra botella, porque esta xa acabei. Cuidado, vou deixar por outra. Fai o favor de pasarme a cabaciña para empezar a... acabar a ciña. Veña, imos que así xa vou cortando. Mientras eu vou pola botella, toma a cabaciña. Fíxenlle unha decoración así como en Hollywood. Sabedes? Para que quede bonito. Cállate esa cabaciña. Toma. Moncho, vamos a ver, esto non foi... Esto é de susto. Esto non foi o que che pedín, xa para empezar. Dicho unha cabaciña, que xa que é má pequena, má grande. Pero pedincho unha cabaciña. E isto é unha cabaciña, unha cabaza pequena é unha cabaciña, toma. Isto é unha cabaza. Non é unha cabaciña. Pero que dis? Unha cabaza son así grandes. Esta é unha cabaciña que son pequenas. Non, a cabaza que en castelán isto é unha cabaza, que en castelán é calabaza. E a cabaciña que foi o que che pedín en castelán é calabacín. E que é calabacín? Por faimo un encargo en castelán. Que te empeñas en falar todo en galego. Sabes que hai cousas que non se... Non se poden... Eixe, tramo outra botella.